José Enrique Abuingei, o Chicle, terá que volver á nave de Asados, na que presuntamente ocultou o corpo de Diana Quer. O xulgado de instrucción número 1 de Ribeira acordou abrir novas dilixencias, incluindo a reconstrución dos feitos na causa sobre a morte da moza madrileña, así como unha simulación virtual da posible traxectoria que efectuou o asasino confeso de Diana o día da súa desaparición. Cabe lembrar que tanto a Fiscalía como a propia acusación particular solicitaran en máis dunha ocasión a súa realización. Hemos solicitado una reconstrucción. ¿En qué consistiría? La reconstrucción, a diferencia de la inspección ocular, aunque procede de los mismos preceptos legales, se basa en que tiene que, obviamente, aceptarla e intervenir la persona que está, en este caso, investigada, ¿no? O xulgado, xunto coa Garda Civil, deberán acordar agora a data e a hora na que realizar a reconstrucción dos feitos, a que a defensa do Chicle tampouco se opuxo. O pasado 4 de maio, o Chicle acudiu aos xulgados de Ribeira a petición do propio xuiz, que leva o caso, para informarlle de que sería xulgado por un xurado popular e concretar ademais os delitos que se lle imputaban. Ese día, José Enrique Abuingei decidiu prestar declaración por primeira vez, cambiando a versión dada inicialmente, admitindo ter esganado á moza madrileña, aínda que o fixera de xeito involuntario. Ese día tamén exonerou a súa muller da implicación dos feitos.